Co obxectivo de reactivar o sector cultural da cidade, o Concello de Pontevedra tratará de reformular nos vindeiros meses a súa política cultural. Un plan que se construe a través de 4 piares. O primeiro, a diagnose. O Goberno municipal tratará de coñecer a situación actual deste sector e o seu impacto económico na cidade, coa intención de crear un puntazo cultural. Hai un informe do Consello da Cultura Galega que publicou no mes de xuño e baseándonos nese informe queremos facer un traballo con ese marco, un traballo dun informe propio para a cidade de Pontevedra. Facer o que se dice un mapa cultural da cidade, ca mirada posta en crear o que podemos chamar, para que todo o mundo entenda, un puntazo cultural, un foro de encontro e de sinerxias entre as determinadas empresas culturais. O segundo piar deste plan de reactivación cultural está enfocado a reformar os equipamentos culturais da cidade, dende o Pazo da Cultura, pasando pola súa sala de exposicións, ata o recinto feiral e o teatro principal. O obxectivo é incorporar os criterios sanitarios vixentes e mellorar a accesibilidade, a eficiencia enerxética e a iluminación. Evidentemente, nós tiñamos feito unhas previsións para ir pouco a pouco adecentando os espazos e a pandemia, o COVID, acelerou determinadas cuestións porque hai cousas que hai que adaptar ás situacións sanitarias que temos e, eso puxo enriba da mesa que todas as accións de reforma que vayamos a facer nas infraestructuras culturais teñen que levar unhos criterios sanitarios adecuados a esta situación. Outro dos puntos máis salientables deste novo plan é a creación dun Consello Asesor. Polo de agora, o Concello de Pontevedra non deu a coñecer os nomes das persoas que o formarán, pero si adiantou cal será un dos seus primeiros traballos. O primeiro que vai facer este Consello Asesor é colaborar na organización e na posta en marcha dunhas xornadas que se van a facer no primeiro trimestre do 2021 sobre economía e cultura. Vamos a falar de cultura, pero vamos a falar desde o punto de vista da economía, desde o punto de vista das industrias culturais e dos impactos económicos donde se desenvolve a cultura, non? Por último, o Goberno municipal decidiu disolver o organismo autónomo do Pazo e, polo tanto, estas instalacións pasarán a ser servizos propios do Concello. O organismo autónomo en este momento consumiría moitísimos recursos se o queremos facer ben e aínda así quedaría coxo. Polo tanto, a partir de agora será o Concello quen aprovisione ao Pazo e ao Teatro das necesidades que ten tanto en arquitectura, en enxeñería, en informática, en saúde laboral. Terán rango de dependencia municipal sen etiqueta ningunha, o que facilitará o seu mantemento e abaratará os custes, non? A disolución do organismo autónomo do Pazo farase efectiva antes de que remate o ano. Os obxectivos principais desta decisión son mellorar a xestión, optimizar os recursos económicos e ofrecer unha cultura de maior calidade a todos os pontevedreses.